A Xunta destacou o incremento das axudas para mellorar a estética exterior de vivendas particulares. No Barbanza repartironse 29 subvencións por máis de 85.000 euros para a promoción da paisaxe urbana e rural. A delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, visitou esta mañá o Concello de Rianxo xunto ao director do Instituto de Estudos de Territorio, Enrique Luís de Salvador, para supervisar dúas actuacións realizadas por particulares grazas ás axudas do programa de fermosismo. Unha das intervencións consistiu na restauración do revestimento dunha fachada e outra na recuperación do revestimento dun muro de peche, ambas cunha achega próxima aos 3.000 euros. Unhas axudas que vamos incrementando. Este ano mesmo 2026 son 2 millóns de euros os que están dirixidos a particulares que les sotan e que queren poñer mellor o que o seu entorno. Por unha banda, actuacións que se poden facer nas propias casas, como é esta casa de Xosé, onde quere optar, tiñamos unha vivenda que ata o momento a tiña con ladrillo vista e agora mesmo poñe o xate, vai pintar, vai tamén cambiar tamén o tellado. É verdade que as axudas se poden dar ata 3.000 euros, é o que poden eles percibir e é un 70% do seu investimento. O programa de axudas da Xunta, cun orzamento global de 2 millóns de euros en 2026, permitirá financiar até 690 intervencións en toda Galicia, mobilizando alrededor de 3,5 millóns de euros en investimento total, incluindo a achega dos particulares. Nesta orden de 2026, que a semana pasada tamén tanto o director xeral, Enrique Salvador, como a conselleira fixeron anuncio da propia resolución, aquí nesta comarca de Barbanza van a ser 85.000 euros que se van a beneficiar 29 particulares, en este caso con 8 concellos. Na provincia da Coruña repartiránse 214 axudas entre 75 concellos e no Barbanza foron concedidas 29, entre as que destaca o Concello de Rianxo como o terceiro concello da provincia en número de beneficiarios e importe económico. Nos, desde os consellos, como se comentaba, no caso de Rianxo, con ese importante volume de solicitudes e de persoas beneficiarias tamén, o que tratamos é de acompañar este proceso, de divulgar a existencia destas axudas e a aquelas persoas que se interesan polas mesmas, facilitarles toda a información que está na nosa man e axudalos. Por tanto, ese investimento que a Xunta fai tense que ver respaldado nos consellos con ese acompañamento e ao final o que vemos é que se traduce nestas melloras que estamos vendo aquí ou que veremos a continuación. Por tanto, contento de que Rianxo estea nese podio de consellos beneficiarios, porque detrás hai veciños e hai veciñas que están facendo ese esforzo para mellorar os seus entornos das súas vivendas. As axudas para actuacións de fermosismo buscan impulsar pequenas melloras en fachadas, cubertas e muros, promovendo un maior cuidado da paisaxe e un impacto visual positivo na contorna. Levamos 6 edicións xa destas axudas, con un total de cerca de 6.200 actuacións en toda Galicia. E, estes actos que nos permiten, de alguma maneira, divulgar é un dos obxectivos principais destas axudas para que esta cultura do fermosismo, esta cultura do cuidado do noso entorno, se vai estendendo cada vez máis por toda a nosa Galicia. A Xunta insiste na importancia de que a cidadanía continúe apostando por estas iniciativas para manter e mellorar a imaxe dos seus municipios.